Que tal, como están? Benvidos ao noso espazo de deportes. Esta fin de semana celebrase en Santiago o Campeonato de España Sub-16 de Hockey a Patins en categoría femenina, un campeonato que organiza unha vez máis o Club Hockey Compostela. Imos falar desa organización e máis do estado actual deste club. Co seu vicepresidente, acompáñanos aquí no plató Jesús Franco. Jesús, moi benvido, que tal, como estás? Hola, que tal, moi gracias. Pois terceira edición, dicimos, deste campeonato, temos aquí o carteliño, despois tamén o, no ensina, o ensinaremos, a terceira edición que iso quere dicir que as outras dúas deberon de sair moi ben. Bueno, realmente é a sexta edición... Bueno, que digo que das terceira... que se celebran aquí en Santiago. a terceira edición claro. é a que consecutiva, ademais, que organiza o noso clube, o Clube de Jequi Compostela, aquí en Santiago, E que as demais saíron ben? Pois sí, a verdade é que saíron ben, a prova está, que a Federación Española e a Galega volve a confiar en nós para volver a organizar este, este Campeonato de España e, bueno, un pouco o traballo e o resultado de, de do traballo, do esforzo de moita xente de volcarse nesta organización de, do hockey, do hockey femenino en particular solicitástelo vos, volver a organizala, non? Sí, e por so... iniciativa do club. Si, sí, foi outra vez iniciativa. Nos, nos vimos os resultados do ano pasado, do anterior, bueno, de como saí todo, de, do contento que daron os clubes, e bueno, decidimos volver a liarnos outra vez, a manta a cabeza, volver a traballar a Reu, e decidimos solicitálo. Eh, e isto creo que peleando con outra cidade, pero ao final volveron a confiar en nos, e, e aquí estamos outra vez. Volto a traballar outra vez. Dende logo que, como decimos, son tres edicións, esta vai ser a terceira que se celebra aquí en Santiago consecutivamente, e eu supoño que isto dá moito traballo, así que... Sí, Debedes base... de, de ter moita forza. Sí. Bueno, a ver, temos un montón de xente que, que, que asuda, non? Temos, a verdad, que dispoñemos dun montón de rapaces, sobre todo, non? Dos rapaces nenos e nenas que están xogando con nós nas categorías de, de superiores, en senior, tanto masculino como femenino, e que nos axudan, que están con nós na organización, senón sería imposible, non? E entón dá bastantes satisfaccións tamén organizar un torneo deste tipo, porque senón xa non o pediría máis veces, claro, non? Claro, si tú sales... A ver, tú tens dous tipos de satisfacción. Podes ter a satisfacción eh, a nivel deportivo, que é un pouco máis secundario, non? É importante, non? Que as nenas se eh, salgan canto mellor clasificadas se poden mellor en Camargo de España. Non está fácil, sobre todo cos equipos que veñen, que veñeno sempre, e tal, e de onde veñen. Pero bueno, aí está, non se pelean, e a nivel deportivo elas se ven cada ano un poquinho máis fortes, están, está vendo nenas novas que están entrando, lóxicamente teñen a mala costumbre, ou a boa costumbre de ir medrando e pasando de anos, é unha sub-16, e hai rapazas que xa non repiten, da que estaban o ano anterior e o outro, Pero bueno, hai incorporacións novas e, e, bueno, e verlle esa cara de ilusión de estar xogando o Campeonato de España, a verdade é que para nós é xa motivo suficiente. E logo despois é, o clube pois sempre, bueno, o prestixio que está acollendo non a nivel nacional, de, eh, se fala do clube Geoque Compostela e, bueno, e que as cousas están facendo ben e que é un, un clube serio para nós é moi importante tamén e des estar no pabillón de Vite. Este campeonato celebrase ali unha vez máis. Que se vai a topar a xente que queira acudir a ver algún destes partidos? Que, que, que nivel? Bueno, a ver, eh, veñen eh, tres equipos de Cataluña, dous equipos de Madrid, un equipo asturiano, un equipo de Castela León, e o Ávila, a que ven, e nos outra vez. Que se vai a topar? Pois se vai a topar con hockey, pura duro, femenino, E nivelazo. Nivelazo por qué? Pois pues porque, sobre todo, os equipos eh, cataláns, todo mundo sabe, mm. ou debería saber, ou sabe, o creo que sabe todo mundo, que Cataluña, a nivel de hockey, eh, todavía está sendo bastante una potencia, potente, ¿no? unha potencia, está claro, <laughs> e un femenino incontestable. E, bueno, vai haber, eh, son rapazas que, pese a que teñen moi pocos anos, estamos falando sub 16, están moi acostumbradas e xogan moitas delas en hockey liga nacional, co cual o nivel é espectacular, o sea, van a ver hockey, hockey de altísimo nivel e nenas moi ilusionadas por facer o mellor posible. Pois pues agora que falas de, do hockey e de desa potencia que é Cataluña, que é potencia en, moita, en moitos deportes, sí. Cataluña, non sei que, que é o que pasa ali, aquí en Galicia tampouco parece que vaya mal o tema do hockey, sempre temos como referencia un pouco o Liceo de Coruña, porque é o que está aí máis, máis á vista, pero parece que o nivel é bo, o que non sei en femenino se si, si, tamén vamos aí a un bo nivel ou, ou está un pouco máis baixo. En femenino costa máis, non costa máis. Eh, temos aí dous eh, clubs en Galicia que teñen un equipo femenino en OK Liga de dúosos resultados eh, están facendo que poden, pero bueno eh, é difícil pelear co nivel que hai arriba esa é unha pretensión sempre, eu supoño que todos os clubes que temos femeninos, non? Que tampouco é que seamos demasiados, pero bueno, a mí tamén me encantaría e eu penso que sí que o vamos a ter algún día, sin presas, facendo ben as cousas, pero un equipo en OK Liga, pero que sexa un poquiño competitivo, non ir a OK Liga por ir a OK Liga, pero levando palizas e tal, que non sei se rapazas eso lle merece demasiada pena. Facer as cousas ben, chegar cun nivel decente, E logo, pelexar moito. E, o hockey é complicado porque o deporte que é, o femenino é máis complicado todavía, pero, bueno, apoiando as moito, e nós temos dous equipos en, en femenino, e, e un quedou terceiro na Liga na Autonómica, e, moitas están aquí no Campeonato de España, e son rapazas. E, hai unha selección galega que, bueno, tampouco é que exide o apoio que eu me gustaría que se lledera a selección galega femenina, pero, bueno, temos dez rapazas preseleccionadas para a gallega, É dicir, hai que traballar moito con elas, pero, bueno, as cousas van salindo adiante e eu creo que Galicia igual tarda un poquinho e tal, pero, bueno, creo que traballando chegaremos a ter bon nivel de hockey e eso só hai en, en masculino, creo que é evidente, mm. e en femenino chegaremos a ter bon nivel de hockey, está claro. Nestes seis anos de vida do hockey Compostela, que destacarías? Fostes evolucionando moito de cara a ese obxectivo que te de colocar algún equipo a un nivel alto? Hombre, eh, eh, eu recordo cando empezamos que empezamos con nada uh -huh. eh, E hasta onde chegamos esta temporada con 19 equipos en competición Desde Prevenxamins, con seis equipos, hasta un señor eh, absoluto eh, masculino eh, E vendo resultados deste ano, donde fomos campeóns eh, da Liga Autonómica en Prebenxamín, por segundo ano consecutivo, además este ano arrasando, porque ganaron os 20 partidos, e, bueno, a verdad que moi ben. Equipos eh, en Benxamín eh, fomos tamén con resultados espectaculares, en Alevín igual, o sea, decir, en senior cuartos, eh, que un nivelazo, cuarto, e además con rapaces que son nosos, eh, son de club, sin facer fichajes por aí, eh, a rapazas eh, tamén en senior, terceiras, un deles, É dicir, eu sí, eu vexo a progresión nosa e a é que sí, medramos moitísimo, non só en número de, de, rapaces e rapazas eh, xogando, senón en, en resultados. Pese a que, bueno, son moita xente, as instalacións son as que son, son compartidas, temos moita xente entrenando e, bueno, está bastante masificado. Pero, bueno, eh, temos que adaptarnos, estamos aí pelando o Concello sempre, co meu amigo Adrián Varela, a ver se si podemos ter outra pistiña por aí para bueno, empezar a repartir un pouquinho e que o traballo sea máis intenso e poder medrar non deportivamente, pero bueno, eu creo que bueno, hai que ser positivos e se conseguirán cousas. Porque vos o vosso centro de operación se sempre o pabellón de Vite. É sí, o único pabellón mm. en Santiago que, que está adaptado a hockey. Mm. Eh, nos confirmaron que o pabellón de, Santa, de, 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 de Santiago Apóstolo, de Dalmáciga, uh -huh. eh, Este ano se está, o van a arranxar e se vai a vallar tamén para, para hockey e espero que, bueno, que se reparta un poquinho horas, que nos den horas alí para, sobre todo para as categorías inferiores, eh, mandalas alí a, a entrenar e iso, e poder liberar un poquinho vite e que xa os equipos que están en competicións un pouco máis altas empezar a ter eh, adestramentos un poquinho máis intensos e de máis categoría e empezar a subir, que é o truco este, non? Porque digo, eu, se tedes 19 equipos eh, só so ese pabillón, que é compartido, ademais, con... É compartido co Rasoi, otras... efectivamente, está claro, he compartido co Rasoi. Pois pues entonces... non sei sé como organizades moito, bueno, supoño que os equipos mai, de máis pequeniños non adestrarán tan a miúdo pero costará sí. organizarse un pouco. Non, si sí que adestra, todo o mundo adestra exactamente igual. Todo igual. Si, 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 si. Vende pequeniños sea, nós temos, xa xa van... Nos temos luns, mércores e parte do venres, e, e desde pequeniños, desde... Están ali, que pasa? Pois pues hai que traballar como hai que traballar, é dicir, os recursos hai que... Eh. Eh, utilizalos, e utilizalos ben e, pois, pues, a medir pista e entrando, e bueno, pois pues, así se va, pero se van conseguindo cousas. O sea, se si chegamos a ter un pabellón para nós solos, aí é cando o hockey estaría, pois, pues, a mellor a nivel de, de un equipo catalán, non? Pero, bueno, que eles sí que teñen a mellor pistas, teñen moitísimas pistas, pistas para eles solos, e entrenan todos os días. Eso é o truco, non ten outra, entra, destramenta, de destramenta, de destramenta, de de Disciplina, non? ¿no? Claro, claro. Falabas antes de que teñades dous equipos femininos, Pero te también, aparte, esa cantera ¿no? de, de nenas pequeñas que también están. Mucha sí, cantera. Muy... De, feito, de feito, un club se basa en la cantera, es decir, se basa en una pirámide. Si te es una base muy grande, esto es una pirámide, es decir, la base tiene que ser muy grande, hacia arriba va quedando gente, sí. lógicamente. Eh, y a nuestra base, enorme, ¿no? enorme. Es decir, nos tenemos de equipos en competición, pero tenemos muchísimas colas, que todavía non compiten, que non están en ningún equipo competindo en ligas, non? pero que están aprendendo a patinar, están aprendendo a xogar. E delas, eh, afortunadamente, o número de nenas é espectacular. espectacular. O sea, xente, eu creo que, e a rapaza, e están perdendo un poquinho esa... Eu recordo unha frase, non sei se contéis aquí unha vez, non? de en Coruña, Algún anai me decía, cando nos chegamos ali, con equipos femeninos, me decía, ui, pero es que las niñas no, no les tuercen las piernas, esto del hockey. me, estaba dicindo, pero, <laughs> señora, o sea, cousas de decir, bueno, non pode ser o que me están dicindo. E afortunadamente eso cambiou, esa mentalidade de cambiou, e hai moitísimas crías que lle gusta isto e que o están facendo francamente ben. Pois pues esa anécdota non me contaras aquí, pero sí recordo noutra en entrevista que, que me contaches, O caso dunha rapaza que se estaba decidindo entre o fútbol e o hockey, e foise polo polo hockey. Sí. Non sei se se segue sí, sí, que aquí esa vai estar aquí, un vai estar fenómeno. Sí, siga aquí. Sí, siga sí, aquí seguramente preseleccionada para a galega, pero estará, bueno, no pasado si sí que estuvo na galega, esta non estaba na galega porque é buenísima e efectivamente la, creo que fu se ve... pero xa non é o primeiro, non é o único caso, xa hai máis casos. Pois pues, eu digo, non xa, sei se si sigue enganchando así o, o igual, hockey igual, de esa maneira. Igual. Eu que, e, que... Ten, non sei outros deportes, non, porque eu logo eu creo que toda a vida en hockey. Pero pero hockey o que ten, que, por lo menos o que eu vexo é que rapaces e rapaces rapazas que entran suelen manterse, non? Hai caídas algún, é lóxico, non? Eh, pero pero suelen manterse moi ben. A verdade é que dá gusto velo Eu non sei que pasa outros deportes, pero logo en hockey é algo que engancha. E iso, iso vivo eu e o vin porque, porque a audiencia é clara. Eu sempre pregunto o mesmo, cando se trata de, de deportes que non son tan maioritarios e que o mellor parece que teñen máis complicación, como pode ser o hockey, porque tens que dominar moitas cousas, non? Sí. E, sobre todo, aprender a patinar antes de, sí, de nada. <laughs> non sei se hai que ter alguna cualidade especial ou se se pode aprender e defenderse ben. Bueno, de feito, se aprende, non? Eh, pero cual... calquera persona así pode... Si, sí, si, sí, calquera, calquera. Mm. evidentemente, tú o é dicir, que hai que saber es patinar, está é <laughs> patín pura duro, porque eh, tens que xogar con a bola, cun pau, e como podes ver un partido de fútbol e tal, regatea, non sei sé que, tira e tal, pero todo isto, eh, hai que estar encima dos patins, non? Con rodas que se moven e tal hai que ter moi patín, eso é es a base, eso é es primordial, e, y... pero calquera, desde logo calquera, eh, pode o que hai que traballar e ser disciplinado e que lle guste e, e ter ganas de, de, de crecer neste deporte e a partir de aí, eh calquera, desde logo calquera pode e ir... os pequechos tú ves que empezan <laughs> eh que lle den, eh, o primeiro día que que, que claro, non saben nada, poden dicir encima duns patinciños e se caen e tal, e pasa só ao cabo dunha semana e se, xa se andan solos, foi impresionante, non? Eh, algo que para mí, por exemplo, é inconcebible que non entendo, pero é si, sí, o sea, a xente, os rapaces o aprenden moi fácil e é un deporte moi bonito e, e que merece a pena. Vou ensinar un pouco o cartel aquí a, a cámara que, que estábamos antes tamén falando del eh, Mentre preguntarche tamén que, que significa para rapazas mm, Aparte de participar en, en ligas, nas ligas habituais nas que xogan Que significa que haxa este tipo de torneos? Que, supoño que será un aliciente, non? Claro, tamén. eu recordo cando eh, fai anos Eu creo que hasta fai 4 anos, se má recordo eh, eh, as, eh, Había, siga vendo a Copa da Reina de Hockey. O que pasa é que xogaban a Copa da Reina, se xogaba, estaba moi ben, e o cambiaron, a mí non me gusta como deixaron, pero bueno, estaba moi ben. Por que? Porque as dúas primeiras eh, clasificadas, por lo menos, bueno, iso un pouco, se repartían por comunidades autónomas, pero eu sei que en Galicia, as dúas primeiras clasificadas da Liga, tiñan a, iban a xogarse, a Copa da Reina, non? Entre, Era como unha cousa parecida ao Camarote de España, pero era feminino absoluto, e era un pouquiño o premio que tiñan por haber feito un bo traballo en Liga, non? E, de feito, as rapazas estaban ilusionadas en quedar polo menos segundas, segundas primeiras, para poder xogar o campeonato, a Copa da Reina de Hockey. Viaxaban, etc. Eu teño ido a varios eh, sitios e tal. O quitaron, e o quitaron porque ahora se soga solamente entre as gañadoras de, entre os seis ombúas, tres, tres primeiras da Hockey Liga, non? E tal. E entón queda solamente para a Hockey okay Liga. Claro, aos que somos de provincias... Eh, <laughs> e que o tes complicado en a okay liga, pois pues, efectivamente as nenas, eu sei que estuveron un tempo aí que, claro, que xa non tiñas ese aliciente de ganar unha liga e sabías que había algo máis ali, non? Que significa o Campeonato de España? Pois pues, ven un poquinho a suplir estas cousas, non? De decir, oye, pois pues mira, eh, ainda que non vai por clasificación de liga, pero bueno, eh, pois pues sabes que xogas na tua liga, que sempre máis ou menos somos as mesmos xogando, pero logo... Eh, ese É seu premio, non? É decir, oi, Vamos a xogar o Campeonato de España, son sub16, pero bueno, vamos a xogar o Campeonato de España, vou xogar con xente do Keiliiga, OK vou xogar con rapazas que xogan moi ben, que están un nivelazo, que están moi acostumbradas a xogar e y e ligas moi potentes, e, bueno, se aprende un montón, e, e convivencia, non? Entre elas, se fan moitas amigas, e é verdad que dá gusto velas. Pois, pues por último, preguntarxe polas expectativas que tedes de cara ao campeonato, non sei se eses equipos cataláns farán moito dano... Bueno, habrá que pelearlos, como sempre, son moi vos, non cabe dúda. Todos son vos. Eh... Está claro que os cataláns, como falábamos antes, son os que se van a levar a decir, en fin, máis le teñen porque eh, eles xogan moitísimos partidos ali hai moitas ligas, moitas categorías moitas ligas, eh, para chegar aquí tuveron que xogar unha fase tamén de clasificación é dicir, eles teñen un outro nivel e iso é indiscutible Gijón e o Antigo Viesca iso van a dar moita guerra tamén están o que lido moitas delas e logo as madrileñas o Alcorcón e o Santa María Pilar tamén, é dicir, Eu sempre digo que os partidos hai que xogar, ou tú pode ver xente que equipos que a priori son favoritos, pero o partido son minutos que hai que disputalos, pasa de todo e aquí e son 4 contra 4 máis a porteira e, e, e hai que xogalos. E nada máis. Eso é unha das fases e logo nada máis. E que o pasen ben, que crezcan como persoas, que é o importante que crezcan como deportistas e, e nada máis. Bueno, pois, Jesús, moitísimas grazas por vir. Recordamos que, que deben resa a domingo xogas este campeonato de España no pabillón de, de Vite, hockey a patins femenino, así que todo aquel que queira que, se que achegue por ali a ver este deporte que moi entretido. Moitísimas grazas por vir e, e que saia todo ben. Grazas a vos. Nos voltamos mañá con máis deportes, como sempre. Graciñas por atendernos.